nestas sesións que son compartidas por máis de unha persona, temos que ter especial cuidado para que non pase que os que van de últimos, os pobres, non poden desenvolver todo o que traen preparado. Bueno, o dito, benvidas e benvidos a esta segunda sesión na que ides escoitar as experiencias de dúas Lauras, Laura Gondal, xa viredes no programa, e Laura Gómez, que veñen de dous centros, un está en Redondela, o centro de Laura, que empeza, e outro... Quixera agradecer ás bibliotecas escolares a oportunidade que nos dá de presentar o proxecto. Quixeira a oportunidade que nos dá de presentar o proxecto do noso centro. En este momento dame un pouco de vértigo porque vexo aquí moitísimas caras das que teño e das que na escola temos aprendido tanto ao longo destas. Se sigue? Non se escoita? Agora sí. Non estou habituada eu a isto. Entón, decía que vexo moitas caras das que representantes de centros dos que temos aprendido tanto nas bibliotecas na asistencia anterior das xornadas e dos encontros do Plan B, entón parece que dá como un pouco de vértigo, non? Entón, en principio, nos queremos presentar este proxecto onde houve unha participación maioritaria do profesorado. Vou a falar un pouco da contextualización, como xurdiu o proxecto, o papel fundamental que desempeña a biblioteca escolar na configuración deste proxecto, como se planifica. Para nós é fundamental a motivación. O desenvolvemento faremos tanto por áreas como a nivel transversal e, por último, un apartado dedicado á avaliación. Somos un colexio na área metropolitana de Vigo, de unha liña con 20 profesores e profesoras, donde algún curso está dobrado, e estas son as partes da página web. Non se escoita? Vou a poñerme así, entón, máis así, non? Vale. O noso blog é o blog da Caracola Tola, tamén temos, como é un centro plurilingüe, o blog de arte de aulas bilingües e de centro plurilingüe, non? Empezamos a falar da competencia matemática a raíz de que nas diferentes reunións de equipos docentes, de orientación, os resultados da Avaldia con pinzas e nos resultados en estes aspectos donde veíamos que tiñamos unha eiva grande relacionada coa competencia matemática. Nos resultados de avaliación que vemos a final de curso, non só de avaliación do alumnado, sino tamén da avaliación do noso propio proceso de ensino e aprendizaxe e a avaliación do profesorado, veíamos que necesitábamos dedicarlle máis tempo o que significaba a competencia matemática dentro do ámbito escolar e da vida cotidiana da escola, non? Entón, nos pareceu que este poema visual, que o sacamos dun libro que se chama Poesía, a primeira antoloxía de poesía con matemáticas, podía resumir perfectamente o que nos queríamos aplicar na escola, non? Que é a matemática aplicada á vida cotiá desde todos os puntos de vista. De aquí surdiu a configuración do proxecto, por un lado a competencia matemática, que é a parte de medir e contar, entre comillas, pero que tamén sabíamos que necesitábamos desenvolver moitas estrategias relacionadas coa expresión oral en galego, co cual a parte transversal da que vou a falar despois consistiu fundamentalmente en dedicarse a contar esa segunda parte, esa experiencia que previamente se desenvolvera en calquera dos ámbitos das clases, gran grupo, pequeno grupo, etc. De aquí surdiron 3 grandes liñas de traballo. No primeiro trimestre relacionado co tempo, todos os aspectos de reloxos, calendarios, planificacións, axendas, tempo analóxico, digital, etc. Unha segunda parte dedicada ao traballo versus salario, con todo o que significaba de oficios, emprego, busca de emprego, paro, e un tercer apartado, un tercer trimestre, a parte máis física dos cartos, que era as caras que lle chamamos as caras do diñeiro, non? De aquí surdiron xa
Nos parecía que abarcábamos tres grandes competencias, que era ampliar o coñecemento sobre aspectos cuantitativos e espaciais de realidade, producir e interpretar distintos tipos de información e resolver problemas relacionados coa vida cotiá e co mundo laboral, e cada unha delas cos seus apartados correspondientes. Vou a ir bastante rápido porque xa sei que senón non me dá tempo. No primeiro momento, desde logo, a biblioteca escolar crea a idea, é dicir, empeza con unha idea inicial, unhas cuantas ideas de desenvolvemento básico, e isto se pasa aos diferentes apartados, aos diferentes departamentos, sexa TICs, dinamización, complementarias e aulas bilingües. Nos ven de volta máis ampliado ese proxecto, non? E temos unha segunda liña de concreción onde a biblioteca escolar intenta integralo ao máximo o proxecto no currículo e fai diferentes tipos de reunións con titorías, con especialidades, e onde a orientación, o departamento de orientación e o equipo directivo teñen un papel fundamental como facilitadores e como tamén, digamos que, potenciadores da metodoloxía e do que realmente deberíamos de ir traballando, non? Estamos xa falando de un espacio donde na escola, a partir da biblioteca escolar, están todos os elementos implicados. Como nos interesaba moito cubrir un apartado transversal, pois nas líneas xerais de actuación tivemos moi en conta tanto o Departamento de Dinamización como complementarias, porque tampouco queremos atosigar ao profesorado e ao alumnado con un montón con unha chea de actividades, por un lado das de biblioteca, logo as de dinamización, logo as de complementarias, e ao final de curso está todo o mundo asfixiadísimo. Intentar que tanto dinamización como complementarias acoplaran as súas actividades ao proxecto de biblioteca, non? En maio, que cando temos que presentar entre abril e maio a planificación do Plan B para o seguinte curso, tiñamos isto, que nos ven fenomenal, porque en setembro, coa incorporación da xente nova que ven, inda que a nosa escola é bastante estable, xa había unha gran liña de traballo a seguir, non? A nos gustan moitos títulos, entón a primeira se chamaba O Tempo é Ouro e tiña moito que ver, pois, como dixemos antes, co tempo, non? Tiñamos motivación, festas, lingua, intentando integralo ao máximo nos currículos en matemáticas, por exemplo, medicións de tempos, tipos e diferencias, aproximacións, analóxico, digital, o aforro e o gasto, que logo veremos máis adiante. Seguimos en música, cancións relacionadas co reloxo, educación en valores para no apartado de atención á cidadanía ou atención educativa, ou na hora de biblioteca, en TICs de diferentes tipos de traballo, na biblioteca e demais. O segundo trimestre relacionado co traballo e co salario. Non o vou a ler todo porque como está colgado, se pode ler. Esta era a primeira, digamos, o que en maio xa tiñamos para traballar en setembro. A partir de aquí, nos dimos conta que era fundamental cambiar a metodoloxía. Teñamos que facer unha metodoloxía moitísimo máis activa. Teñamos un laboratorio onde había un material de cando estábamos nos proxectos de mellora de éxito escolar que prácticamente estaba moi desordenado e sin clasificar, e foi o feito de empezar a... Claro, isto se necesita que o equipo directivo tamén crea tamén estea implicado en estas tarefas, que cree personal encargado con horario para que clasifique, sistematice o seu uso e se faga moitísimo máis manipulativa a parte das matemáticas, con unha hora de uso semanal diario no laboratorio, co seu correspondiente horario e demais. Nos parecía fundamental a motivación. A maioría das aulas traballan con unha metodoloxía de traballo cooperativo. Entón funcionamos moito por equipos. Os nomes das aulas, como por exemplo a máquina do tempo, e a partir de aí os equipos, uns se chaman outros meses, outros días, outras semanas, ou diferentes tipos de reloxos, son o primeiro que se vai facendo nos primeiros días de setembro. E
Imos introducindo na biblioteca xa as matemáticas na música. Isto é un traballo que se fai en segundo a raíz da canción esta do reloxo de Alberte, que está no disco de Pablo Díaz de Tic Tac, onde se van planificando ao longo do día como vai a ser, a que hora se teñen que levantar, que dá lugar a unha planificación, algúns con algunha ilustración relacionada co disco, de ilustrador Mark Tiger. Outro tamén de matemáticas na música en terceiro, que se chama Un mailo cero, do disco de Año Pitaño, que isto, tanto anterior como este, nos sirven tamén de iniciación ao cómic e de secuenciación. Onte se falaba tamén de o cómic como unha forma de ir introducindo a temporalización e a secuenciación na competencia matemática. Sempre facemos unha exposición central que é a que nos motiva a toda a comunidade escolar e a que ademais nos retroalimentamos dela, porque a partir de aí creamos actividades. Aquí empezamos como primeiro trimestre do tempo unha gran exposición central relacionada coas tarefas da escola, pedíndolle ás familias que nos trouxeran fotos e pedindo, entonces, tarefas da escola, fotos de grupo, fotos individuales, as escolas de Chapela, a nosa escola no tempo, pequenas instalacións con un televisor onde se expoñían, por exemplo, unha exposición central que chamamos Fotocol, onde iba pasando toda a comunidade por aí imitando unha escola antiga co seu correspondiente globo e enciclopedia de Álvarez e demais, que servía de iniciación tamén a fotografía, porque o alumnado se facía fotos entre eles. A partir do material que nos mandaron as familias, que nos enviaron a un correo, a un enderezo electrónico, pois o Departamento de TIC, que foi fundamental no desenvolvemento do proxecto, elaborou. Todo isto ten enlaces, pero non vou a seguir, non os vou a facer, porque senón non me dá tempo. Logo na presentación que estén colgadas podedes ver, pero es que senón xa sei que non me dá tempo. Pois elaborou presentacións relacionadas coa escola a través do tempo e as escolas de Angorén. A nos isto nos sirve para crear actividades. Tamén elaborou un link sobre as escolas de antes, materiales que se utilizaban antes, materiales que, a diferencia cos de agora, como eran as escolas de antes, como eran desde agora, onde se podía traballar sobre o que se veía, sobre o que estaba na exposición. E a biblioteca elabora recursos sobre esta exposición. Entón, lle chamamos Tempos de Escola e facemos investigación sobre esa gran exposición central. Hai unha parte lingüística que non vou a falar porque esta está máis relacionada coas matemáticas, pero, por exemplo, nos facemos propostas e logo as titorías adaptan os contidos. Nos facemos un determinado tipo de propostas xerais e logo cada un vai adaptando e vai cambiando nas súas clases. Por exemplo, unha conta as fotos de grupo, agora conto retratos individuales, problema, hai máis fotos de grupos que fotos individuales, porque vamos pensando onde hai máis problema, Algúnas son para primeiro, outras valen para segundo, outras son máis para quinto. Se un lado do rectángulo mide 25 centímetros e outro 33, cal é a súa área e o seu perímetro, cantas fotos hai no panel central e cantas habería se tuveran o dobre, e o triplo e a mitade. Estamos introducindo, non falo xa das competencias porque as dou por supostas, proporciona tamén recursos relacionados cos enderezos web, isto é unha captura de pantalla de algún deles, e sobre os libros que temos na biblioteca sobre estes temas, sobre este tema en concreto, que xa vedes que hai unha parte moi social das matemáticas. Tamén temos outro porque temos bastante colaboración coas bibliotecas municipal de Redondela, que nos deixa, de Chapela, perdón, que nos deixa moitísimos libros. Tamén facemos, dentro do apartado da motivación, facemos unha ambientación relacionada para o profesorado, máis ben, para que se vaya metendo en ambiente por todos os recunchos, fotocopiadora, sala de profesores. Tamén está sacado do libro de primeira antoloxía de poesía con matemáticas. Sabíamos que había moitos arranxos na escola, nos decía a secretaria, aquí hai un erro de arranxarme, en vez de arranxarme, que había moitos, se gastaba moito
funcionamos por autoxestión de cartos, se gastaba moito ao longo do ano en arranxos continuos, papeleiras, manubrios, portas, pintado, etc. Decidimos facer un apartado relacionado con este aspecto, que chamamos Estudar nesta escola non ten prezo, imitando a publicidade que salía hai algún tempo na tele, e entón lle preguntamos ao señor que nos fai os arranxos os precios reales das cousas, empapelamos a escola nas clases en diferentes, aquí se ve, pero en outros lados donde en outros aspectos xa viña o precio xusto para os nenos máis pequenos. Xa sabemos que a avaliación foi positiva porque en xuño os arranxos disminuíran considerablemente, que é un indicativo bastante claro de que isto funcionou. E en este aspecto vou a falar un pouco, deixamos apartado de motivación, e vou a falar un pouco do desenvolvemento tanto por áreas como na transversalidade. En educación infantil, por exemplo, a competencia matemática relacionada coa numeración a partir dos contos clásicos de un proxecto que se chama Contos clásicos na hora de ler, donde se especificaba, onde se traballaban contos de bruxas, de princesas, de castelos, de malvados, se iban introducindo nocións de como facer na hora de ler, e por medio de pegatinas se iba conseguindo, isto é así a grandes rasgos, se iba conseguindo unha especie de carné lector, e se facían unha serie de actividades, estamos falando de 3 anos, unha serie de actividades relacionadas con este proxecto. Tamén está así moi por encima explicado. En infantil tamén todo o que ten que ver con medidas e números, tanto pesarse, medirse, tiñan unha especie de caderno que se chamaba numerolín, onde quen pesa menos da clase, quen pesa máis, quen pesa 21 kilos, quen pesa tanto como Hugo, quen pesa tanto, é dicir, meter as matemáticas na experiencia propia con gráficos de pesos, con gráficos de medidas, un caderno de medidas onde que canto mide máis que un metro, canto mide menos, e iban apuntando aí as diferentes pescudas. Isto é en educación infantil. Tamén en educación infantil, isto é amado de divertimento, unha profesora que polo Nadal fixo unha correspondencia entre os números e os nomes. Outro proxecto que se chamaba El mundo de los números, talla de roupa, o número de pé, o número de teléfono, todo o que ten que ver os números da rúa, que pasa, por que son importantes os números, diferentes tipos de reflexión. O ano anterior tuveramos un proxecto de horta escolar, entón en setembro se recollen as patacas, e as patacas que se recolleran, que se plantaran no curso anterior, pois se contaron, isto é por un dos equipos, se pesaban, se clasificaban por tamaños. Entón a partir de aí tamén empezamos a nosa experiencia, a experiencia que desenvolveremos anteriormente. Seguimos en infantil co calendario, todo o que ten que ver co calendario e coas clasificacións e coa planificación relacionada co calendario, que sabedes que en infantil no primeiro trimestre é tan importante, diferentes tipos de reloxos e diferentes tipos de experimentos relacionados coa medición do tempo. Xa pasando a primaria, sabedes que o ano pasado que foi tan chuvioso, xa chegou un momento que o alumnado tamén dixo, pero canto chove estos tempos, non? Entón o alumnado de terceiro se dedicou a facer un pluviómetro para facer a conseguinte estadística relacionada co que tiña chovido todo este tempo, non? Isto é unha fotocopia de un libro, pero se fixeron é unha factura da luz, pero se levaron facturas de luces, facturas da luz, moitos tickets de compra de supermercados, moitos facturas de cine, entradas de cine, para ver costes, o que nos costaba
Cando nos costaba sair un día pola tarde, se íbamos en autobús e íbamos ao cine, canto costaba, que podería costar se houbera descontos, se non houbera, se íbamos tres e que desconto nos facían, non? Ao mesmo tempo, unha campaña de aforro de luz relacionado que as familias xa nos dixeron que a ver xa estaba ben, que estaba todo o mundo protestando nas casas porque tanto aforro de luz que era que estaban continuamente, e se traballou en varias clases tamén que é o que os números dos nosos vestidos, non? Do que levamos posto. E nese sentido moita relación relacionada coas etiquetas e a simboloxía das etiquetas coas súas correspondientes gráficas. Nos cursos xa maiores moitos problemas relacionados con porcentaxes, fraccións, relación con descontos, salarios, retencións, o IBE engadido, quitando, poñendo, traballo coas nóminas, facturas e tickets de compra, que é o que viña de decir aí un momento. Estos son as contas da exposición, que non se nota porque está escrito a lápiz por un neno, pero, por exemplo, tamén había unha que era para montar o fotomatón necesitamos un bote de pintura vermella, un bote de pintura negra, un bote de pintura blanca. Os botes de pintura negra valen 7 e outros valen €1 máis. Canto gastamos en pintura para a montaxe? É dicir, que cada un soubera canto custaba o que está na escola, que moitas veces o alumnado non ten noción do que valen as cousas. Outra competencia matemática relacionada coa investigación e coa reflexión, isto é de segundo, todo o que ten que ver cos días, coas datas de nacemento, facer estadísticas, facer tábuas, investigar os números de rúa, os pares ou os impares, e sempre que conclusións podemos sacar na investigación. Se traballou moitísimo as liñas do tempo e as liñas cronolóxicas. Isto tamén é de segundo, e esta liña cronolóxica da miña vida de unha nena de cuarto, que ahora está en quinto, e que fixo unha presentación desa liña cronolóxica. Outro proxecto que se chamou Numismática, en terceiro, con billetes que traían da casa, clasificalos, facer equivalencias, unha exposición na entrada para explicarlle o resto do alumnado. Aquí non se ve, pero as explicacións sempre foron, as explicacións orales estuveron permanentemente presentes na vida escolar. Nas saídas matemáticas tamén intentamos tamén que as saídas foran o máis matemáticas posibles. Últimamente sempre nos apuntamos a saída matemática de Vigo, onde o alumnado de quinto e sexto está toda a mañán traballando sobre matemáticas e lles encanta. E outra das saídas que fixemos, por exemplo, relacionadas na lonxa de Bueu ou co Museo Masó, sempre facemos algún traballo despois relacionados co que foi o que aprendimos en esta, por exemplo, os datos das caixas de peixe, os kilos que se vendían nas lonxas de Bueu, as centolas, canto podían pesar. No Museo Masó, que está enfrente, traballamos con cartas náuticas, hemisferios, latitudes, distancias no mar. Logo hai outro apartado, competencia matemáticas e TIC, entrar, por exemplo, en Carrefour, facer cos precios dese día unha dieta saudable, saber o que se gastou cada día, facer unha gráfica. Nas competencias matemáticas tamén había un apartado de oficios de emprego, va máis rápido, outro relacionado coa búsqueda de emprego en internet e outros relacionados coa poboación, coa búsqueda de emprego, en onde entrarías, e sempre con valoracións. Aquí seguimos coa compra online, se fixo o curso de terceiro, unha enquisa sobre compra online, tan senxela como compras online, te parece seguro e te parece cómodo, entre a comunidade escolar, entre o profesorado e entre as familias. E a partir de aí desenvolveron cos datos que tiñan unha estadística. Esta tamén sigue sendo de compra online, se te parece, porque a xente non compra, porque ventaxas e inconvenientes de unha e de outra. En competencia matemática, relacionado xa directamente coa biblioteca, poñer en práctica procesos de razonamento. Este libro que logo teño aquí para que quen quera ver, que se chama La abeja de Mas, está relacionado directamente coa idea de sociedade que queremos, si sobra alguén na nosa sociedade. Entón, a forma é ir
contando pouco a pouco o conto pola metodoloxía de traballo cooperativo e a técnica de 1, 2, 4, que seguro que moitos de vos sabedes, de xuntas, primeiro 1, despois 2 e despois 4, non? E entón van facendo diferentes deduccións e induccións sobre estes libros. Un é sobre, efectivamente, un modelo de sociedade que falta, entón, de estereotipos. A bella abogada di, a bella arquitecta di, a bella policía di, e que eles vayan facendo, e que pasaría así, non? Con 6 hombres tamén é un libro sobre as guerras, a ambición de poder, tan en boga nestes momentos, e de alguna forma tamén sobre a paz e sobre os modelos, o capitalismo en si mesmo, non? E tamén no mesmo sentido, eso é na biblioteca. Nos itinerarios lectores procuramos que se estiveran de acordo tamén con este proxecto. En lingua inglesa, diferentes tipos de profesións, un proxecto sobre Irlanda con poboación, moeda, cantidades, equivalencias. Xa vos dixen que temos aulas plurilingües en inglés e plástica, entón traballo con volumes, creacións de billetes imaginarios e de moedas. Este que ven por áreas relacionado coa competencia lingüística, puxen isto un pouco por a idea de como facemos dos titores que dan linguas, non? Como vamos facendo unha especie de remuiño de ideas de como vamos a empezar a traballar, non? Palabras sinónimas relacionadas con riqueza, con pobreza, expresión escritas, as matemáticas e a poesía, os números da poesía, medir, non? Medir versos, contar as sílabas, a personificación da avaricia, da riqueza, bueno, e sempre collemos modelos de libros, este son un segundo, onde se describe que pasa nun segundo determinado e a partir de aí facer talleres de escrita, non? Tamén dentro da escrita e de comunicación lingüística, a precisión e a lógica, había unha exposición de reloxos en segundo, entonces o alumnado de quinto teña que describir con todo o luxo de detalle, a partir dun texto de Patricio Pron, que servía de modelo, pois un reloxo coa medida exacta, coa cor exacta, había que buscar no dicionario, ou ben facer exercicios de lógica relacionados coa letra secreta que non aparece nun texto determinado, non? Na descripción tamén relacionado co tempo e co tema do segundo trimestre, sin darlle o nome, pois os reloxos blandos de Dalí ou a persistencia de memoria, ou este cadro de Antonio Berni, un pintor argentino, donde non se decía como se titulaba, que se titula Manifestación, pero donde había que describir primer plano, segundo plano e demais, non? O libro este de 365 pingüinos que en colaboración que as bibliotecas escolares de Redondela decidimos poñelo como traballo para o Día das Bibliotecas, deu moitísimo xogo tamén na hora de biblioteca porque para traballar as matemáticas con moitísimas lecturas para diferentes niveis. Isto está sacado dunha página que se chama 365 pingüinos e las matemáticas e é un exemplo, pero se poden facer moitísimos máis, non? Por exemplo, agrupando cuantos pingüinos son 6 decenas de pingüinos e 12 unidades a partir dun libro, non? Pero hai moitísimas máis actividades. Nas 95 de novembro lle chamamos este proxecto as medidas contra a violencia. Toda unha serie de actividades relacionadas con medir, sempre por grupos, sempre por equipos. Primeiro había que facer nas clases fórmulas matemáticas relacionadas co día, non? E entón que daban lugar a moito debate. Violencia máis silencio igual a complicidade, e entón se debatía, non será mellor poñer máis ou será mellor poñer menos, ou se restamos, e estamos facendo formulacións matemáticas, non? Tamén había unha especie de medida donde había que poñer unha frase larga en sentido positivo e a frase curta era negativa, donde intentábamos de alguna forma manipular para que se notara que a parte positiva sempre mide máis que a parte negativa, non? É unha forma así un pouco metafórica de todo isto ten enlaces que non vou dicir. Desta páxina que se chama Actiludes tamén que hai moitísimos traballos de matemáticas relacionados con valores. Este está relacionado cos premios Nobel da Paz e teñen que utilizar divisores, dividendos e demais, pero hai algúns números de García Márquez, por exemplo, que están ali. Bueno, ten moitas cousiñas destas así, inxenios destes, non?
En Rosalía, desde a biblioteca, decidimos buscar versos relacionados coa pobreza e coa desigualdade en Rosalía, tamén está un enlace, e a partir de aí tamén fixemos unha suxestión de actividades. Todo isto é desde a biblioteca. Entón, por exemplo, independientemente de outra serie de cousas relacionadas coa lingua, en infantil, por exemplo, traballaron o poema de Fun un domingo á tarde, donde se traballaba pois as diferentes partes do día. No primeiro ciclo se traballaba, por exemplo, teño 3 pitas blancas e un galo negro, creo que é así, un galo negro, donde se traballaban cantidades, dúcias, moreas, puñados, donde se traballan tamén expresións de tempo, non? En terceiro ciclo, a partir, está aí, non vou a facelo porque senón non me dá tempo, me queda nada. Pois eso, me queda nada. Pois dun texto do Estega, onde se chamaba Non son cifras, son vidas, pois se comparaban as cifras que se daban ali na India relacionadas coa violencia contra as mulleres, ou en Brasil, ou en México, ou en Europa, ou en España, se comparaban e se facían equivalencias pois co que temos máis cerca, pois coa población de Redondela, coa población de Vigo, coa población de Galicia, para que, cando nos están falando de tantos miles, teñamos unha idea do que significa ese tipo de aproximacións, non? Tamén houve en outro curso se fixo os números, un traballo que lle chamaron os números de Rosalía, onde cada neno tiña que ir poñendo, cada nena tiña que ir poñendo os diferentes números, pois 48 anos que tiña Rosalía cando morreu, 1909 cando se publicaron as obras completas. Outro lle chamamos Rosalía do Xornal, en colaboración con TICS. A cada un se lle foi adxudicando o poema que xa mandáramos de recurso, enviáramos de recursos relacionado coa riqueza, coa pobreza, coa emigración. Tiñan que buscar no xornal do día, dese día, tiñan que buscar algunha noticia relacionada con ese texto e buscar o tema, non? E, bueno, nos parece un exercicio de tratamento da información aceptable, non? Na poesía tamén utilizamos a poesía como un tesouro, como algo a conservar, e repartindo sobres de poemas relacionados tamén con estos temas, cos números, ou co traballo, ou coa riqueza e a pobreza, pois tiñan que pegalos, porque estaban desordenados, recortados e desordenados, xuntalos en diferentes murais que había pola escola, ou buscar a solución en estas caixas onde estaban postos os autores e o poema enteiro, non? É como un xogo de pistas. No 8 de marzo desenvolvimos o proxecto das cifras das mulleres, onde, como vedes, sempre hai algún curso que se xunta con outro curso por equipos e que vai polas clases na hora de ler explicando que é o que se vai a facer. En este caso era segundo e 5 anos e os demais por todas as clases, maiores tamén incluídos. Se chegaba unha enquisa das familias na casa, no ambulatorio, no supermercado, e ao final se facía unha recollida coa conseguinte gráfica. En infantil o fixeron en 3D, por exemplo, con diferentes tipos de cores. No Día do Libro, entre as varias actividades que están aquí, que non vou tampouco a facer, que tampouco vamos a falar, unha que era as portadas dos libros que lle recomendarías a alguén, se fixeron cruzadas literarias que había que buscar por toda a escola, tipo título do libro que aparece 2 veces, Gatos, espías e rollitos de primavera, por exemplo. Nas achegas das familias, pois fantástico, porque TIC convocou un concurso, o departamento de TIC convocou un concurso ás familias para que, dándolle uns datos determinados, a ver si había voluntarios para facer a portada e a contraportada da memoria do plan B do proxecto que tiñamos, do proxecto que tuvéramos. E xa nos deron un traballo fantástico feito da portada. Estos foron os gañadores, pero tuvéramos, e que nos pareceu que as familias entenderan perfectamente o que estuveramos traballando ao longo do curso, non? Respecto á avaliación, por un lado temos a avaliación do alumnado, onde pensamos que a motivación, en primer lugar, nos pensamos que isto é unha carreira de fondo, claro,
avaliar o aumento da competencia matemática nun curso non é moi científico, intentamos avaliar de un curso para outro, pero tampouco nos daba, non nos parecía demasiado, perdón, do curso anterior para este, para ver resultados, pero non nos parecía nada claro, porque tampouco avaliábamos nin o proceso, ni nada, non? Entón, en principio nos parecía que a motivación fora alta, que se conseguiran melloras no rendimento e se conseguiran melloras no grado de adquisición de competencia, pero que tampouco podemos deixalo aí, que este ano tenemos que continuar en esa liña con outro proxecto, pero continuar introducindo as matemáticas na vida escolar ao máximo. Respecto ao profesorado, pensando que o grado de integración do currículo fora tamén aceptable e que cada vez nos vamos organizando e planificando maior nas tarefas e no desenvolvemento das actividades, pero que necesitamos mellorar, por suposto. E respecto ao proxecto, nos parecía que realmente nos gustara moitísimo, porque nos daba pé para falar e para debatir sobre isto que está tan alrededor noso como era o traballo, o emprego, o paro, e que estaba en riba, que está na nosa sociedade, que o nivel de integración no currículo é aceptable, aínda que mellorable, e que vamos cada vez secuenciando e globalizando mellor. No papel da biblioteca, por suposto, xa vedes que desde a biblioteca se coordina, é fundamental a coordinación interdepartamental para que non haxa, para que vaya encaixando mellor todos os contidos. É xeradora de recursos, afortunadamente cada vez temos máis axuda desde todas partes, máis axuda, digo, a nivel do proxecto, non na biblioteca, sino que TIC está embalado e está tamén funcionando con recursos, dinamización tamén. Entón, o proxecto, que era un proxecto que ao principio tiraba a biblioteca por el, pois agora, afortunadamente, está tirando moitísimo máis profesorado. E que temos que ter, e que un pouco a papel da biblioteca tamén é un pouco a que se encarga de que a temporalización se vaya marcando ben, porque os proxectos a veces que moitas veces cobran vida por si mesmos e empezamos a veces a esbardallar, que si vamos por aquí, que si vamos a ver, vamos a centrarnos, vamos a ver, os contidos son estos, os obxectivos son estos, e isto para qué? E entón, en ese sentido, colaborando sempre tamén, por suposto, co Departamento de Orientación, que en ese sentido tamén sempre pon os pés moito na terra. E, por último, que creo que xa, e para último, un exemplo un pouco de como as matemáticas poden estar implicadas emocionalmente no alumnado. A partir da noticia do día de Nelson Mandela, da morte de Nelson Mandela, escollemos un poema de Marcos Ana, que é un autor que tamén estivo moitos anos no cárcere, musicado por Fuxan os ventos, e en ese poema hai un verso, dous versos, onde dice, bueno, o poema de recitádeme, faládeme, cantádeme, e un poema fala, xa non percebo a xeometría dun carballo, non? Entón falamos da xeometría, para que sirve a xeometría, porque estudiamos xeometría, que é a xeometría, e collemos o libro de matemáticas e vemos cales son os temas que teñen que ver con xeometría, e empezamos a imaginar que xeometrías pensamos e que xeometrías esquecemos xa, non? E escribimos un poema donde ten que aparecer a palabra xeometría, non? Pero hai un neno que estuvo bastante tempo no hospital por culpa dun accidente, en coma, e que moitas veces está desenganchado na clase, e de repente dixo, pois eso tamén me pasou a min. E entonces en ese momento a xeometría tamén cobrou vida, e se fixo un silencio desos que parece que te xustifican todo o traballo, non? E aunque este poema non é ni o millor, nin literariamente, nin estilísticamente, e lle faltaba a palabra xeometría, lle faltaban algunhas outras cousas, sí que foi o máis escoitado, non? E el me dixo, pero aquí te faltan algunhas cousas, e me dixo, Laura, isto é o que hai, e aquí se acaba. E creo que non teño máis que decir, non sei se queredes. Si queredes facer algunha pregunta, pois
Non sei se... Sí, efectivamente, gracias, Laura, por axustarte tantísimo Sí, porque... ao tempo que teñamos previsto, porque queríamos eso, que quedara tamén un tempiño por si queríades preguntar alguna cousa, comentar algo. Estaba moi nerviosa. Mira, Sí, dime. Nos temos unha hora semanal de biblioteca en cada clase. Unha hora semanal de biblioteca. No horario. Unha hora semanal de biblioteca en cada clase. Que se saca... Perdón? Sí. Proporciona material. Proporciona Claro, por exemplo, proporciona recursos, non? Tú estás dando enderezos, recursos, e a partir de aí empezan a xurdir ideas que teñen que ver con cos contidos e co currículum en sí. A ver, hai unha parte que fai a biblioteca de dinamizadora, pero hai outra parte que inevitablemente teñen que facer as titorías. Non queda outra, porque as bibliotecas en ese sentido é a que, digamos, coordina o que pode ser todo, pero logo o traballo, cando recollemos as memorias do plan B, pois hai uns que se foron por un lado, outros se foron por outro. Por exemplo, en quinto ano pasado se traballaron moito as facturas, pero en sexto a nómina. As nóminas se traballaron moito, pero en sexto, por exemplo, se traballaron moito as facturas relacionadas coa luz e con diferentes... Es decir, que cada un o adapta despois, pero a idea inicial está en esa planificación que temos en maio, a partir de aí, de como eso se pode integrar, como esa idea se pode integrar despois, cada un o vai integrando no seu currículo. Por iso é fundamental tamén as reunións da biblioteca cos diferentes titorías. Como podemos facer para meter isto? Porque non a todo mundo se lle ocurre a veces como facelo. Non sei se te respondín a tu... Sí. Pero non tes por que, perdón, pero é que non tes por que traballar só os números na biblioteca. Na biblioteca os de infantil van un día a semana e se dedican a facer, pero traballan os números tamén, porque cada libro de infantil ten unha numeración especial e nos carnés tamén teñen unha numeración especial. Entón, a numeración... Sí. Por iso é fundamental tamén moitas veces, cando se quere incentivar a biblioteca, que o equipo directivo este implicado no que é na idea de biblioteca, porque en ese caso, ás veces os reforzos e os apoios da xente son fundamentales para que te axuden a ti, como pasa en infantil, a hora de biblioteca ten apoio, porque mentras uns fan préstamos tranquilamente, o outro grupo fai outro tipo de traballo e se van cambiando. Pois eso é fundamental, claro. E facilitar, a labor facilitadora do equipo directivo é fundamental nun proxecto de biblioteca, pero fundamental. Sí, e xa. Sí, a Semana Matemática de Vigo, que creo que organiza de Vigo, organiza Rosalía, non sei se é Rosalía de Castro, sí, está os rapaces con decirte que é a saída que máis lle gusta do ano. Pois sei que mandan información aos centros e se non, bueno, pois a ver se podemos, non sei agora en este momento. Efectivamente, sí, Agapema, sí. Ahora xa non me acordaba. Bueno. Moi ben.
Pois moitas gracias, Laura. Bueno, perdón, hai uns libros aquí para que despois, se queredes botarlle unha ollada, que son un pouco o que nos inspiran moitas veces, pero e os trouxen para os que quixeran. Bueno, tes todo xa preparado, verdad, Laura? Sí. Bueno, pois continuamos entón. Queres o micrófono? Disculpade antes, ao principio, bueno, xa vistes que houve algún problema de son e tal, sobre todo porque están as portas abertas, había moita xente e tal, agora estamos máis tranquilos. Bueno, recordade, tarefas integradas, traballo integrado co currículum nun centro da Limia Alta, nunha zona que puntualicemos non tan alta como se fose xa a zona de montaña, ya que, bueno, está por ali preto xa, zonas que ainda visitamos hai pouco, pero un dato máis que teño que apuntado que seguro que nos vai explicar Laura, que o seu centro, malia ser un centro pequeno, é o único centro de Galicia que está, bueno, que ten esa denominación de que está integrado no proxecto Samsung Smart School, que sona así como moi sofisticado. Sona. Bueno, pues nada, Laura. Bueno, logo vos comento se queredes algo, pero bueno, ao final, que ahora estou un pouco nerviosa, pois se queredes vos comento, pero bueno, estamos empezando con moita ilusión. A verdad que todo o que facemos creo que con moita ilusión e bueno, este é o resultado. Voume parar un segundiño a presentarvos un pouquiño o centro para situaros, porque eu considero que é importante sinalar pois, as características do noso centro. Somos un centro moi pequeno, o sea, bueno, ahora vamos ir falando e así xa non perdemos tempo. Bueno, eso, e o que vos vou contar son experiencias relacionadas coa ciencia que despertaron prenderon, eu utilizo a frase, prenderon ilusión entre os nosos pequenos, e era o que realmente era o que pretendíamos, vale? Bueno, pois aí está Vilar de Barrio. Ese é o noso centro, é un municipio moi pequeno, non chega alrededor dos 1.800 habitantes, está, pois eso, na Alta Limia, na zona da Limia, preto de, bueno, da cidade de Ourense, a 50-60 kilómetros. Vale, aí estamos. Bueno, pois como vos decía, pois mirade, o profesorado, somos cinco profesores definitivos, vale? Pois aí están a profe de infantil, a titora de primeiro e segundo de primaria, que é a directora, a especialista en lingua estranxeira, o especialista en educación física, que é o titor de terceiro e cuarto, e a especialista en música, que é a titora de quinto e sexto. Despois estamos itinerantes, a especialista de religión, que ven un día e medio, a especialista de audición e linguaxe, que este ano tamén alrededor ven unha mañá, e eu que precisamente que vos chocará o mellor ou non sei, que son a orientadora, vale? O Departamento de Orientación naceu desde que estou eu, desde o ano 2008, desde o curso 2008, e xa desde o momento me nombraron ese mesmo ano coordinadora de biblioteca. Estaba por nacer, o sea, era o típico espacio cheo de libros e cheo de dogas que non había por onde collelo. E, bueno, eu vime un pouco así, un pouco sorprendida, pero ao mesmo tempo creo que foi a oportunidade de irme metendo un pouco no centro, de ir coñecendo os nenos e de ir podendo facer cousas. Vale. Alumnado, sabedes, 46, unha pequena gran familia. Están nunha mesma clase, os de infantil están todos xuntos, este ano son bastantes. Entraron aí 3 de, bueno, sabedes, 8 de 3 anos. Para non ser moito, que o rural está perdendo. Teño outro centro adscrito, es que ainda encima teño centros adscritos. E un centro de Sarreaus, que está a poucos kilómetros, este ano non entrou ningún neno. Entón, por eso, para nós, 8, 10, vamos, que vedes, con 46, pois, por eso eu o vexo tan natural, pero bueno, entendo que vos sorprenda. Bueno, non me paro, vedes como están repartidos, están en 4 unidades, vale, como que falábamos de ciclos, se fai nada, non? O sea, por infantil, etapa de infantil, e despois por primeiro e segundo, vale, están aí, xa vos lo puxen así máis ou menos con cores, non vou a parar. Bueno, está a nosa biblioteca, máis ou menos, puxen vos incluso fotos un pouco antiguas. Pois como vos decía, comezou a mudar, comenzamos a mudar un pouquiño
a darlle un cambio de imaxe, vale, vaciámola toda, fixemos un gran expurgo e, por suposto, primeiro pintámola, vale, pintamos incluso esas estanterías oscuras que tiñamos, que son esas que están aí pintadas, e bueno, pues decidimos a partir no curso 2009, solicitamos a entrada no plan B, porque xa tiñamos un pequeno proxecto, empezamos creamos a nosa mascota, Araña Maraña, e, bueno, empezamos a dinamizar un pouquiño, empezamos aí pensando, pois eso, no plan B, pois empezamos a crear ese pequeno proxecto, as voltas cos libros, porque dimos de unhas cantas, entón naceu aí. E aí empezouse a mudar, en canto a mobiliario, o espacio físico, dotación de fondos, de ordenadores, todo eso. Bueno, como obxectivos, que vos sonará así moito o típico que todos falamos, pero bueno, nos tiñamos moi claro unhas cuantas cousas. Queríamos que fora un recurso activo, vale, que dinamizara, que chegara a todo o alumnado, a toda a comunidade educativa. Queríamos implicar tamén as familias, vale, que facilitara a construcción do coñecemento, que implicara o cambio de metodoloxía, vale, xa, a verdad que dase que somos poucos, pero temos todos bastantes inquietudes e estamos un pouco cansos do libro de texto, o típico, non estamos rompendo con todo, pero sí estamos aí nesa línea, que creo que hai que ir pasando todos. Queríamos que a biblioteca fose un elemento de dinamización de todo o centro, e pouco a pouco estamos conseguindo. Bueno, como compensador de desigualdades, estamos nun entorno socioeconómico medio baixo, vale? E que fose imprescindible para o centro, que estamos aí, que facemos ruido. Que pasa? Que como estamos todos, o que pasa realmente levámoslo eu e un compañeiro, sobre todo, pero, bueno, a xente vai respondendo. Bueno, obxectivos alcanzados, diría eu, moi claro. Nos queríamos, ademais do que acabo de decir, que os alumnos viñeran á biblioteca, que leran máis, por suposto, que participaran activamente, e moitas veces, moitas das actividades que facemos son voluntarias, pero a verdad que veñen casi todos, e que disfrutaran, vale, e iso creo que está máis que conseguido. Bueno, aí poñovos así, fixen unha presentación con moita foto para que vexades distintos momentos, vale, aí están leendo, é un recreo, aquí están os encargados que están encantados están facendo o préstamo a través do Meiga, aquí incluso tamén contamos con eles, intentando que eles mesmos a veces escollan os libros que queren que merquemos, e aí abaixo estamos traballando, celebrando o Día da Paz, con unha dinámica que a verdad que quedou moi chula, eso fora da biblioteca, fixemos aí un mapa e estaban situando, estábamos consultando, incluso non só, como vedes, traballamos con as tablets, sino tamén enciclopedias, dicionarios, empregamos un pouco de todo. Bueno, facemos actividades de xestión, como todas as bibliotecas, vale, valoramos as necesidades, para iso empregamos unhas enquisas que fixemos a través do Drive, e as enviamos aos nosos compañeiros e os alumnos a partir de terceiro, vale? Iso revisámolo e vemos un poquinho a ver como vamos funcionando. Adquirimos material, bueno, todo está catalogado, todo que está na biblioteca está catalogado no Meiga, vale? E os colaboradores fixeronse imprescindibles. Aí, bueno, está un alumno, aínda non tiñamos nada, hoxe temos unhas gorriñas así coa súa mascota, que lle fai moi ilusión polas. Bueno, tampouco me vou a parar moito nesto. O fomento da lectura, como todos vos, traballamos esas en moitas outras actividades, vale? Hora de leer, docencia, temos unha hora de docencia, temos como un horario, non? Onde poden ir. Aí vedes, por exemplo, aquí apoiando a matemáticas, están facendo, vale, nesa captura intento mostrarvos un pouquiño diferentes tipos de actividades. Xa non me vou parar moito nesto. En competencia en información, facemos unha guía, facemos unha formación de usuarios, temos logo catalogado pola Margarita de Cores, pola CDU, todos os nosos fondos, e entonces os maiores intentamos, antes de que van a ser os futuros encargados, intentamos formalos e que les entendan. Os pequeniños non lle contamos exactamente todo. Saben que co seu carné azul teñen que ir a coller os libros onde está a sección azul, que é a de infantil, vale? Pero non lle contamos todo o demais, pero os maiores sí.
Sempre intentamos darlles a benvida, cando inauguramos no curso escolar, facemos así algunha pequena dinámica. Tiramos un PowerPoint con eles, aí cos encargados, dándolles a benvida aos demais compañeiros. Importante tamén, temos internet, temos 4 ordenadores, facemos un traballo de uso crítico de internet, de conciencialos un pouco, de que non todo o que hai en internet é válido, e entonces que reflexionen un pouco sobre o tema. Eso tamén intentamos que o teñan en conta. Bueno, temos aí o biblioboletín que facemos en Nadal e no verán, o blog, que intentamos tamén dinamizalo. Gustaríanos facelo máis, pero a verdade que non hai máis tempo. E o que si empregámoslo moito, para convocar. A través, araña maraña sempre a que convoca, concursos ou o que sexa, actividades na biblioteca, e intentámoslo facer a través do blog e moitas veces indo polas clases, non? E facemos unha guía da biblioteca que lle mandamos ás familias tamén. Bueno, e xa nos centramos no tema en sí, que estamos, polo que estamos aquí, non? Que eu non lle chamaría proxecto, porque, pequeno proxecto pode ser, pero, son unhas pequenas experiencias que intentamos, aproveitando o lema do ano pasado de ler ciencia, nos propuxemos, foi unha serie de casualidades, de intentar aproveitar ese lema para, ao mesmo tempo estábamos, a biblioteca quedábamos pequena, e ao principio tiñamos unha zona de xogos, pero despois intentamos habilitar outra Isto me ponto así nerviosa. Non sei por qué. Disculpade. Bueno, como vos decía, quedábase pequena, entón decidimos sacar a zona de xogos e crear un aula non está ao lado precisamente, está un poquinho máis lonxe, pero creamos unha aula de xogos. Entón fomos rescatando os materiais que hai en todos os laboratorios nos que houve USB. Entón, intentamos rescatar un poquinho ese material e telo en conta. Entón, era unha oportunidade que queríamos traballar. E, aí vedes esa aula. Fiximos o recuncho da ciencia e aí vedes distintos momentos prácticos nos que nos fixeron os seus pequenos experimentos. Queríamos prender ilusión. Esta frase a idea collina de Jorge Mira, que estuvo con nos o ano pasado nas xornadas, e a verdad que me abriu moitos campos de como leválo á práctica, non? Porque realmente queríamos que os nenos leeran, pero tamén que practicaran. Leer ciencia e poñelo en práctica, non? Iso, ademais, vai requerir unha comprensión lectora, que é o máis importante, non? E queríamos que participara todo o alumnado. O que vos decía, que conectara carreras do currículum non nos preocupaba excesivamente, porque entendemos que o currículum ten que ser aberto, vale? E sabíamos que co que íbamos a facer íbamos a traballar currículum, vale? E, por suposto, as competencias de aprendizaxe. Eso, queríamos que os nenos leran e practicaran ciencia, e, como vos decía, é un cole tan pequeno que intentamos aproveitar e coordinar todos os programas nos que estamos metidos, que son bastantes para ser tan poucos. O sea, estamos facendo un grupo de traballo de tablets e de apps, de dispositivos móviles, de códigos QR, todo eso. Estamos nos contrato programa tamén, entón a aula de xogos estamos dotando cos fondos que temos de contrato programa. Bueno, primeiro mercamos pizarras. O primeiro ano, a verdad que nos deron bastantes cuartos, entón puxemos pizarras en todas as clases, e despois empezamos a dotar a aula de xogos. E neste momento, os nenos, xa desde eu creo que o curso pasado, van unha hora de matemáticas á aula de xogos. E ali traballan as matemáticas, pero de maneira un pouco máis manipulativa. Traballan o que veamos onte un poquinho, o cubosoma, os triminós, que máis que vin por ali, os Tangram, todo isto. Hoxe estamos tamén cos Lego, que se fai un traballo moi interesante, están moi entusiasmados. E, entón, fixemos o noso recuncho de ciencia tamén, vale? Como vos decía, leemos e practicamos. Entón, leemos libros, leemos a través das tablets, vale? E leemos en internet, buscamos información. Practicamos na Biblia, pero sobre todo, na propia aula,
en aula de xogos, vale? Pero todo estaba coordinado. Ao longo do curso, pois mercamos fondos relacionados co tema, porque a verdade que non tiñamos moito, intentamos introducir a ciencia nas familias, entón metíamos na mochila viaxeira libros relacionados ca temática, libros prácticos para que fixeran pequenos experimentos en casa, vale? E, bueno, logo, aproveitamos algunha celebración para darlle un pouco relacionado co tema da ciencia, vale? Como é o Día da Terra, o Día do Libro, e logo adicamos o mes de maio ao tema dos experimentos. Non me expliquei moi ben. Quedamos previamente nos reunimos con o equipo, que somos poucos, os titores, non? Expuxemos que era interesante traballar eso, entón todos quedaron en traballar un poquinho o tema de experimentos. Entón cada titor foi buscando, leendo, probando un poquinho que era o que iban a facer. Queríamos traballar non só a lectura, sino a expresión escrita e a expresión oral. Entón nos propuxemos, entre todos nos pareceu interesante que os nenos leran os experimentos, que os puxeran en práctica e logo que os foran explicar aos demais compañeiros, vale? Esa é unha pequena mostra de algúns libros que marcamos, vale? O Día da Terra, pois, eso na biblioteca, eso fixémolo na biblio, isto foi cos alumnos de terceiro ciclo, quinto e sexto, pois, a través do blog, elaboramos un Simbalú, que non sei se coñecedes, é unha forma de organizar bastante información, é unha aplicación moi interesante de forma de organizar a información de internet, e entonces, elaboramos aí un pequeno recollido de páxinas, de vídeos, vale, que eles tiñan que consultar, e despois eles tiñan que completar un pequeno cuestionario e logo íbamos a comentar. Ese día, traballaron un poquinho sobre o universo, sobre os planetas, sobre o uso horario, e incluso estuveron, calculando que hora podía ser, si agora en España, nesta franxa horaria e tal, que hora é en Australia, cousiñas así. O sea, que estuveron facendo diferentes tipos de actividades, vale? Aí estamos despois valorando e correxindo un poquinho o que escribiran. Despois do Día do Libro, o que vos digo, como estamos facendo, estábamos no grupo de traballo aí cos códigos QR, nos pareceu interesante, motivante para eles, empapelamos a biblioteca con códigos QR, vale? Eles non sabían realmente o que iban a facer. E fixemos recollimos fotos de diferentes científicos, tamén metimos algún escritor, como era o Día do Libro, e eles tiñan que, cas tablets, que tamén temos tablets pola biblioteca e polos contratos programa, tamén mercamos tablets, tiñan que coas tablets tiñan que ler, descifrar o que puña o código QR e logo cubrían unha fichiña. Vale, a motivación, como vedes, estaban aí, a verdad que moi entregados. Detrás do código QR había información, como aquí de Marie Curie, vale, aí tiñan que, non vos poño, aí. E logo tiñan que cubrir unha fichiña como esta. O nome, a data de nacemento, nacionalidade, profesión, obras e premios, non? Premio Nobel ou o que fora. Despois empezamos cos experimentos. Experimentos intentamos, como vos decía, que todos participaran, incluídos os pequeniños. Pois aquí a profe de infantil, despois fixo algún máis, pero a verdade que non contábamos nin con estar aquí, nin tal, entón tampouco temos moitas fotos de todo o que se fixo, non? Pero decidiu facer, aproveitando, xa estábamos aquí no mes de maio, unha flor con filtros de café, nos pintaban con rotulador, facían un debuxo, doblábano, poñanlle unha pinza e o metían, coñecedes, non? Non o coñecedes, algunhas sí, non? As profes de infantil seguro que sí, non? Aí tiñan que metelo no vasiño que estaba con papel humedecido en auga e a tinta, se esparce, non? Hasta os bordes do papel. Teñen que esperar un segundiño e despois, claro, abren o papel e maxia. Claro, non está o seu debuxo, non queda unha... E logo, a profe doblou, puxonlle o pauciño que creou unha flor moi bonita para o Día da Nai. Poño vos aquí
Teño un vídeo, porque me gusta que vexades que é o que nos queríamos, ou me queríamos que leran, por suposto, pero esa semente, esa ilusión, e creo que, bueno, pois aquí... Como vou de tempo? Sí, ui. Non se escoita, porque precisamente aí é Noa que está dicindo profe, non se escoita o vídeo. Non temos son. Da igual. Tampouco me vou parar, pois non me daba. Bueno, non se escoita, pero realmente a veces a expresión dos nenos, aquí no a da esquina estaba, sí, estaba impresionada. Un tiña problemas de porque lle pintara a man, pero bueno, a gran maioría estaban, Xoel tamén está aí todo, están todos, bueno, simplemente queríamos mostrarvos. E como vedes, que se me foi para atrás. Como vedes, aquí están cos maiores, subiron a clase dos de quinto e sexto, e eles, a súa maneira, intentaron explicar o que pasara. Vale, daqui sí que non teño vídeo, e aparte tampouco se escoita, o sea que tampouco... Fixeron algún máis, pero bueno, non teño tamén o dos lacasitos, que foi todo un éxito. Despois, en primeiro ciclo, fixeron o volcán, os de primeiro ciclo están aí elaborando, pois con bicarbonato, están enchendo bicarbonato co embudo que axuda botando dentro do globo, logo teñen que dar a volta, teñen que metelo no bico da botella, que ten un poquinho de agua, e o bicarbonato fai que se hinche o globo. Vale? E despois, pois o mesmo, aquí tiña o vídeo, pois o mesmo, aí están todos emocionados co seu... Pero bueno, non se escoita. E está grabado con móvil. Sí, están en... Mira, o Marco, están aí. Tedes que mirar aí un pouco de lado, porque está grabado con móvil e... Bueno, aí está. Aquí, bueno, se non se escoita, porque aquí tamén están explicando os pequeniños, foron a clase de infantil, están explicando, e aí esta nena, Erika, non o vou a porque non se escoita, pero explícalles isto, e subiu, sabes, está con unha emoción que realmente, pois bueno, a verdad que era un dos obxectivos que estábamos alcanzando, non? E que nos gustaba, foron tamén a clase dos maiores, bueno, eso encantoulles. Ao mesmo tempo, pareceunos interesante que a Fundación, con Educa Barrié, solicitouse o programa de farmacia natural, e que consistía en que eles nos mandaron unhas sementes que tiñamos que plantar, os nenos tiñan que, plantalas, esperar, coñecedes algunha pola que estedes, tiñades que plantar as sementes, coidalas, lóxicamente, esperar e ir investigando un pouquiño a ver de que planta se trataba. Logo tiñan que ir tiñan unha dirección de correo a que podían acceder para ver a información, a verdad que lles resultou complicado. E despois tamén había algúns, os maiores, tiñan un código QR, onde se o leían, pois daba ya información da planta. E, aí vedes tamén a competencia matemática. Estos son xirasoles, estános medindo. Tiñan un calendario de cando sementaron, a ver se lo poño en grande. Este, está recollido, que non se ve moi ben. Pero, canto iban medrando. Vale? E despois, ademais, facían... Estes son os de primeiro ciclo. Vale? A data, a medida, que operación, tiñan que facer para saber canto crecera, canto medrou, vale? Aí os vedes. Estes son segundo e terceiro ciclo, todos contentos, cando empezan a brotar, non? Aí está. E aí está cos códigos QR. E tamén a búsqueda a través de internet, buscando un pouquiño... Creo que os tutores aí tuveron que botarles unha man, porque algunhas eran bastante complicadas. Pero, aí hai incluso nenos que teñen certas dificultades de aprendizaxe e, sin embargo, están aí buscando, leendo, que eso tamén era o que nos pretendíamos, non? Chegou a hora de pornos cas mans aí tamén na nosa área, na nosa clase, no noso recuncho da ciencia. E dentro daquel simbalú que eu lles colgara no blog, había un recopilatorio de páxinas con experimentos.
Vale? E traballáramos un poquinho a lectura a ver que lles podía interesar e cales podíamos poñer en práctica. E eles escolleron uns relacionados con densidade, cos conceptos de densidade e de disolución, que traballouse un poquinho previamente. E aí estamos, pois, traballando un pouco as disolucións, vale? Están probando se disolvemos sal, azúcar, que pasa, vale? E están pondo aí un poquinho, encantáballes, pero claro, había que controlalo, eran bastantes, pero aí están. Tuveron que facer tamén unha ficha, a ver se se ve, plantexando unha hipótese, vale? Que ocurrirá se mezclamos isto con isto? Non se me ve. Esta non se abriu. Bueno, non pasa nada. É simplemente, para que virades unha ficha científica, chamamos de nós. Vale, tiñan que traballamos eso previamente, non? Entón, bueno, a ver, pois que materiales vimos a empregar no seguinte experimento que vamos a facer? Que pasos hai que seguir? Vale. A hipótese, que vai pasar, que sucederá así, que pasou realmente, vale? Que dificultades atopei? As medidas de seguridade, porque fixemos un o da gota submarina, que ahora vos lo enseño, que bueno, traballamos con alcohol e, bueno, tampouco queríamos aí que... Falamos un pouco de que tampouco, a ver, non podemos facer e logo en casa chegar e coller calquer cousa e poñernos a facer experimento, vale? Hai que ter unhas medidas de seguridade e que utilidades, vale? E, bueno, aí están. Fixemos os dos lacasitos, non sei se sabedes. Bueno, despois de traballar co concepto de densidade de disolución, pois é que bueno, xa o ser con lacasitos, pois xa están entusiasmados, non? Pero a ver que pasa, entón, a ver, probámolos, entón, que terán? Serán dulces, tal, terán azúcar, e o azúcar era, non se disolvía. Entón, bueno, pois, unhas tapas de botes de cristal, puxemos un lacasito, ou 2, 3 ou 4, vale? E botamos unha gotiña de auga, cubrímolo de auga. Esperamos uns minutos, incluso nin un minuto, empeza a pasar algo. Que pasa? Que se disolve primeiro o colorante, vale? O colorante despois se vai disolvendo o azúcar, se esperamos un pouco máis. O chocolate non se disolve tanto, vale? Que pasa cando se xuntan dous lacasitos na mesma? Curiosamente, aquí non o vedes, pero creo que nesta sí. Que pasa? Que non se mezclan as cores, non se mezclan os colorantes. Entón, investigamos un pouquiño por qué, que pasaba. E polo tema da densidade da auga. Vale, hai o mesmo número de partículas nun lado que no outro, forma unha superficie, unha capa superficial que non deixa mezclarse. Se mezcla, que pasa? Que se move, se actúa unha outra forza, se se mezcla, pois, lóxicamente, eso desaparece, se mezcla todo líquido. E iso tamén o traballamos, chocoulle moitísimo, claro. E estaban encantados. De feito, pois, mira, aí están mezclados nenos de... Este neno é de sexto, xa non está con nós, está no instituto, con nenos de primeiro e segundo, que lle están explicando. Logo fixeron eles, foron a clase a buscalos e explicaronlle eles, fixeron eles o experimento cos pequenos, os maiores cos pequenos. E fixemos tamén outro que escolleron que bueno, este costounos, que nos saíra. Foi a da gota submarina. Tamén previamente traballamos a densidade da auga, dos líquidos. Auga e aceite, auga e alcohol, aceite e alcohol. E este consistía en eso, en mezclar auga, bueno, os pasos non son auga, alcohol e unha gotiña de aceite, a ver que pasaba. E polo tema de densidades, pois o aceite quedaba nunha gotiña flotando no medio, pero polo tema de que entrou alcohol e auga, pois... Pero este costounos, por que? Polas cantidades. Primeiro non tivemos en conta cantidades, entón tivemos que volver a repasar, leemos de novo o experimento, a ver que pasou, non resultou. Entón, pois, seguimos os pasos ben leídos e ben paso a paso, e por fin, a verdad que costounos, e aí está un poquinho aí a gota. Ui, que ya enseñamos aí, fomos a enseñar a todo o cole, incluso o cociñeiro, que estaba interesado, que era o que nos lavaba todo este material, estaba interesado en vela. Aquí, como vedes, bueno, non sei se transmito, pero non teño vídeos, non contábamos con isto, pero os nenos, incluso os nenos con dificultades, pois están aí metidos no tema, non? E son un máis, que eso era outro dos obxectivos, non? Que atención á diversidade, que todos participen, e que todos
todos poñan un graniño de area e que todos vayan un pouquiño participando nas actividades, non? O como vos decía, non nos preocupaba moito o tema do currículum porque sabíamos que todo estaba dentro do currículum. E, de feito, como vos poño aí, traballamos moitas competencias, eu creo que todas, e algunhas áreas. E hai competencia en comunicación lingüística, lógicamente, traballamos a lingua como ferramenta de comprensión, como instrumento de comunicación, vale? Non vos vou a ler todo o que poño aí. Por suposto, somos conscientes que comprender e saber comunicar son saberes moi importantes, e eles traballaron, non? En cuanto a competencia matemática, sobre todo cos tirasoles e, coas cantidades de material que hai que empregar e todas estas cousiñas, traballaron operacións básicas, estuveron relacionados co tema das matemáticas, non? E, sobre todo, vendo que cobra un pouco de sentido relacionados con a nosa vida, as matemáticas, non? A competencia, por suposto, de coñecemento e interacción co mundo físico, interactuamos co mundo físico-científico, analizamos fenómenos, realizamos observacións directas, formulamos hipóteses e representamos a información de maneira cuantitativa e cualitativa. Na digital, como vedes, intentamos empregar todos os soportes que temos, libros, enciclopedias, tablets e internet, todo tipo de soportes. En canto a competencia social e cidadá, traballando en grupo, respetando turnos de palabra, facendo un pequeno traballo colaborativo, porque aceptando as normas, os turnos, como digo, creo que tamén está aí justificada. Debates abertos, a mesa redonda, cando nos analizamos un poquinho o traballo en equipo, o traballo feito, aí tamén está cultural e artística. A de aprender a aprender, vale? Explicaron, resumiron, todo a través deles mesmos, con a nosa pequena guía, non? E a competencia de autonomía e iniciativa persoal. Intentamos que os alumnos asumiran e adquiriran actitudes como a responsabilidade, a perseveranza, o coñecemento de si mesmo, a autoestima e a creatividade, a autonomía e control emocional. E logo, vedes un poquinho, fixemos aí un pequeno guiño ao currículum. Na lengua, empregamos a lengua eficazmente, utilizamos adecuadamente tamén a biblioteca, que é un dos obxectivos, sobre todo os bloques de contidos de escoitar e falar, e ler e escribir. En mates, as cantidades, o tratamento da información, empregamos estrategias de cálculo. En coñecemento do medio, un pouquiño máis, sobre todo o tema das plantas e o bloque de contidos do medio físico. E logo, en lingua estranxeira, que non teño ningunha foto, porque, somos un centro plurilingüe. Están dando plástica, inglés e coñecemento en inglés. Entón, a profe de inglés tamén fixo algún experimento con eles en inglés. Incluso mercáramos eu mercara precisamente algunha cousiña de experimentos, pero logo viñan en inglés, que eu non me din conta, e precisei a súa axuda para tal, e logo ela adicoulle tamén un par de días, non teño ningunha foto. Pero, isto surdiu un pouco máis desde a biblioteca, en colaboración, porque como somos tan pouquiños, en colaboración de tempos, en colaboración de que traballen un pouquiño os titores, pero, resumindo, intentamos favorecer o traballo cooperativo e a práctica vivenciada. Queremos que os alumnos aprendan desde a realidade con curiosidade e con interese. O que vos decía, tiñamos claro que ler e interpretar a ciencia requería unha comprensión lectora importante, que nos parecía que era moi interesante. Os alumnos viñeron máis á biblioteca en búsqueda de lecturas deste tipo. E os con dificultades, o que vos decía antes, alumnos con dificultades de aprendizaxe participaron activamente de maneira reflexiva, autónoma, responsable, hai un pequeño, cunha boa intención e coordinación se poden facer cousas. Isto quero facer aí unha alusión ao traballo dos compañeiros, por suposto daqui dun compañeiro que é o tutor de terceiro e cuarto, que, eu son itinerante, porque teño varios centros adscritos. Non estou todos os días no cole. Pero, a biblioteca funciona moito gracias a ele, que os titores van respondendo o que nos propoñemos. Pero que sin axuda del, por suposto, isto non podería, eu sola, lóxicamente, non podería facer estas cousas. E, para rematar, estes son os nosos encargados, que este ano abrimos o campo para que se presentaran voluntarios, e todos estos anotaron
van a ir por grupos por semana, claro. O sea, sí, temos aí unha táboa de un calendario bueno, que transmiten, creo que un pouco de o que vos poño aí. Vale, precisamente estou lendo un libro de Francisco Mora, xusto gustoume para rematar esta cita que dice: la curiosidad enciende la emoción y con ella, con la emoción, se abren las ventanas de la atención, que es el foco necesario para la creación del conocimiento. Eu teño clarísimo que sin emoción non hai nada. Entón, pois, é o que... Bueno, pues poño aí... Aquí puxen unha pequena bibliografía de algúns libros que mercamos, de algúnas páxinas web que utilizamos, enlaces, vale, nada máis. Bueno, gracias pola vosa atención. Temos un momentiño por si queredes preguntar, interesaros por algún detalle, alguna cousa. Sí. Hola. Gracias. Sí. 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 Sí, sí. Bueno. Sí. Sí. Non hai fórmula máxica, non sei, Laura. Mira, eu vouche solo falar da miña experiencia, que igual, por eso vos quería presentar un poquinho o centro, por eso me parei neste... A ver, dase que, bueno, somos poucas persoas, pero interesadas, pero, bueno, vouche decir que a biblioteca non todos, o sea, pertencemos todos ao equipo, pero non participan todos, o sea, realmente que levamos o peso o meu compañeiro e eu, e rematamos, eu ano pasado rematei queimada, dicindo, non sigo, porque, bueno, porque sempre queres máis. Non, o que pasa que logo non te das conta, porque nos, claro, a ver, logo fala Laura que seguramente que che pode... Lóxicamente, nos a veces queremos que os titores veñan nun momento de recreo, que veñan a ver os alumnos ou que veñan a tal, pero o mellor é que a profe de terceiro ciclo é a encargada de cociña e está neste momento falando co proveedor de non sei que, ou o outro está preparando tal. Entonces, hai que ver un pouco tal. Eu digo, sabes o que non temos claro? Pola obligación, o sea, obligando a xente non entra. Pero, de feito, isto é así, pero, quero dicir, é un traballo de equipo, pero ao mesmo tempo un traballo moito de nós, e tamén dos titores, pero nos tiramos a través dos nenos. As actividades que facemos, a que vos poña aí en un listado, así, en columna, de dinamización da lectura, a gran maioría son voluntarias, nos recreos, bueno, os concursos, sempre é algo voluntario. Pero os nenos, a verdad que, a ver, unhas veces responden mellor que outros, vale? Pero nos traballamos moito cos nenos, a través dos nenos. Claro, entendo que a nosa realidade non é a mesma que a dun cole grande. Eu vexo que enfadándote, poñéndote a mal, non vas a conseguir. Pero se consigues que os nenos vayan máis á biblioteca e que participen nesas actividades, ou que veña unha que che diga, profe, podo ler eu por exemplo, o martes de conto, que este ano témolo un pouco abandonado porque non damos feito, que levamos un comezo de curso bastante estresante, temos un martes de conto, o sea, foise creando un martes de conto, nos recreos, como fai tan mal tempo, o inverno tan duro ali, pois dixemos, bueno, pois facemos algo na Biblio. E simplemente lle decimos, a ver, que podemos facer?
Quen quere ler? Pois leemos un conto, contanos maiores, aos pequenos, o Cambisibai. Outro día, pois, lle pomos un pequeno, que decimos, martes de cine, e lle pomos un contos pequeniños, os tres porquiños e tal. Facemos unhas entradas para que veñan cas cariñas dos porquiños. Quero decir, non contamos ca profe de infantil. Digo que a profe de infantil non aparece por ali, vale? Pero nos tiramos dos nenos. Xa aparecerá, sí, ao final sí, vale, pero non o igual como quixéramos. É moi difícil, pero eu creo que a ilusión xa se tú tes ilusión, xa podes transmitir e contaxiala. E eu creo que temos que ir por aí, é pouquiño a pouco. Non sei, Laura, que si quere falar. Toma. Apuntei unha cousa que dixo Ricardo Gómez, que ao final que dixo que onte apuntei da intervención de Ricardo Gómez cinco palabras que dixo: paciencia, tenacidade, enerxía, reflexión e resistencia. E non hai máis. Sácame eses. Eu xa o mandei. Si mo sacas o meu,